Non sei se vostede consume moito cabrito habitualmente. Non habitual, pero sí que ha consumido, sí. Si o como, pero non é algo que me resulte exquisito. Cuando vamos a cenar o a comer a algún sitio, yo lo pido, a mí me gusta. Para mí, lo que más rico hay. Sabe moi ben no cocido. Non son consumidora de cabrito, consumo leital. É unha carne que me ten un sabor moi bravo. Ten que estar moi ben feito para que sea do gusto. Y además lo voy a comer dentro de 2 días también, porque me gusta mucho, es de lo que más me encanta. Eso y el lechazo y mucho. Sobre todo las chuletillas de cordero, me encanta, o de cabrito, mejor cabrito. El caballo también es muy bueno, la carne de potro, ¿eh? Lo que non me gusta moito é o conejo, del resto sí, me gusta todo. Os datos falan de que está baixando moito o seu consumo. Nos supermercados tampouco é moi normal topalo, A xente agora anda a comodidade, a comer cousas xa prefabricadas, e así, o consumo que había antes, antiguamente, pois non hai. No es muy corriente encontrarla. Non sei se vostede ten pensado mercalo agora nestas próximas datas do Nadal ou que idea ten. Non penso en mercalo. E como lle gusta preparalo? Asado. O sea, lo tradicional, lo de siempre asado. Como más me gusta. Eu que sei, eu preparaba a muller, me poñía no plato, ben, entendes, máis ben estofado ou así. O forno de leña, pois é o mellor, non? 11:53 minutos. Bueno, decíalles controvertido porque xa ven, é un prato que ou encanta ou é verdad que a xente que non lle gusta nada, o que si objetivo, Alba, é que se trata dunha carne pois que en certos xeitos sí que se está convertendo un pouco nun produto de luxo, porque para xente como Isaías, co que ti estás, pois manter un cabrito pois ten uns custos elevados, entón pois bueno, non pode custar logo mesmo no supermercado que o polo, por exemplo, non? Pois sí, Rocío, porque é unha carne que ten un precio elevado e claro, pois ao final os cabreiros, pois eso, teñen que poñer do seu bolsillo. Isaías, que tal, bo día? Dicíamos nós, claro, vos non vos sale moi rentable criar, non, os cabritos. Canto vos custa a vos manter a todos estes pequeniños? Buenos días, pois en torno por cabeza máis ou menos uns 30 euros. Entre vacunación, desparasitación de arnais, cereal das que pairen, forraxes, todo eso uns 30 euros máis ou menos. Tamén é certo que, vamos a ver, hai moito que eu falo por mí mismo, que eu a verdad que aquí hai unha zona que non hai moitas cabras, teño bastante demanda, pero hai amigos que non teñen moita demanda e o precio pois, é un pouco moi baixo. Claro, porque estabas a dicir antes que a peza, digamos, o cabrito vendese por 100 euros, quitas esos 30-40 que vos costa a vos, ao final o beneficio redúcese moito, e claro, non dá para ter unha explotación, non? Sí, bueno, 100 euros no meu caso aquí alrededor é de algún máis cabreiros que temos por aquí, máis ou menos, pero outros aí baixando pola parte de Pontevedra, Tomiño e por aí, está máis barato, incluso chegan aos 60 euros ou por aí. Claro, ahora chegase o Nadal, ti tes demanda, pero non é unha carne que solamos consumir moitos galegos, non? Non sei se é polo precio ou por que é? Non, a verdad que aquí só se estila polas festas e algunha xuntanza de amigos, algún cumpleaños incluso, pero bueno, claro, eso é pouco, non a día a día. Tamén cabe decir que a carne de cabrito, claro, vamos a ver, a nivel de tapar bocas de comida, pois é unha carne que, home, para mí non é cara, pero máis cara que outros sale máis caro o quilo, claro, hai moita xente que non se pode permitir o lujo. O que sí que había que facer era poñer en, que xa é unha idea dun amigo meu, que se me deixa copiarlle, pero é que ten moita razón, poñela en polo menos nos colegios e nas residencias, que polo menos unha vez cada 2 semanas ou así que comeran cabrito año, polo menos nos colegios, para que sepan o que é comer o cabrito que ten bo sabor e boas propiedades. Compañeiros, antes de despedirmos, teño unha sorpresa para vos, porque todos estes cabritos, pois xa estamos a dicir, vanse ir prácticamente todos para ese consumo do Nadal, pero hai 2 por aquí, que a ver se os atopo, que eses non van ir para consumo de carne, e aquí Isaías e Maiseus íbamos a dar unha sorpresa, e temos por aquí a termómetro, e a ver se atopamos a Mercurio. Isaías, onde está que non o atopo? Este Mercurio. E onde está o termómetro? Ali, máis adiante. Aquí está. A ver, ven pa aquí. Non, que se me escapa. Non, compañeiros, non
quere vir. Pero este de aquí, ven pa aquí, termómetro. Ai, que non quere vir. Taloguillo, compañeiros, un bico. Que se che escapan, Alba? Bueno, un biquiño moi grande. Ai, atopáchelo. Aí está xa... Por favor. Aí está xa Alba con termómetro, con mercurio, os novos amigos do programa. Hai un biquiño tamén aí grande para Isaías, e vos a continuar vendo aí esas imaxes. Saíron cousas moi interesantes neste directo, porque claro, o primeiro, se falamos da carne de cabrito, claro, ten toda a razón Isaías, é dicir, esta é unha carne moi asociada ás festas como Nadal, o resto do ano baixa a demanda, baixan os prezos, e a eles custalle manter estos animais. Está asociada, estivo sempre asociada ao Nadal, asociada á Pascua, porque era realmente un produto para consumir na casa. Tampouco era un produto que se empregase como algo industrial, ni demais. Eso é moi recente, absolutamente. Era un produto de casa. É que, por certo, o 95% das explotacións de cabrito non son profesionais, non están profesionalizadas. Realmente é como un extra, non? Como un... Efectiva, é unha maiores na economía familiar. Entón, claro, é verdade que isto é unha cuestión de oferta e demanda, non? A vos gustavos o cabrito? A mí personalmente non. A mí personalmente faisme pois igual costume, A ti seguramente. sí, a vos non, a ti Luis? tampouco. A mí me gusta, non preparo porque na casa meu fillo e Carmen non lle gusta, pero tamén dicía consumo había porque había consumo industrial. Ti te acordas nas bodas, xa temos unha edad, cando había bodas de verdad, había bodas de verdad, que había... Antes sí, nas bodas era o plato principal. Claro, estaba o marisco, o pescado e carne asada o cabrito. O cabrito, toda a vida. E por certo, o que dicía Isaías de irlo metendo nos coles, nas residencias, ti dicías non, por que, Gloria? Non, porque todos sabemos que cociñar para 300 non é o mismo que cociñar para 4. E se o que pretendes é potenciar e educar os rapaces no consumo desta carne, tenlle que gustar. E o cabrito é unha carne que ten que estar ben cociñada. Porque sí, por certo, iso non o vexo. O feito, Gloria, de que agora vayamos con tantas presas, non pollamos cociñar, non con facían as aboas, con tempiño a fogo lento, pode estar detrás de que estas carnes agora... Como moitos outros produtos, o sea, como un simple guiso. Eu recordo, vamos, a miña avó xa máis facía un guiso o día que o ibas a comer, a noite anterior, a base do guiso que dá feito. Pero é verdade, por semana, e por exemplo, me pasa a min, eu son o que cociño na casa, e por semana andas, por exemplo, hoxe ayer a noite deixei preparado que vou comer hoxe. Claro, andamos sempre as 3. Os fines de semana sí que te paras un pouquiño máis. Pero iso pasa con moitísimos produtos. Se realmente esta carne ten tantas propiedades, se realmente esta carne é tan de calidade, non estaría mala a resposta que eles dan como para esa oferta, poderla incluir tanto nos menús dos nenos como dos. E logo que tampouco podemos esquecer, Luis, é dicir que si eles din que un cabrito de 5 ou 7 kilos custa uns 100 euros, claro, un salario medio de 1.400 é que non todo o mundo, por desgraza, pode permitirse esta carne. Non todo o mundo pode permitirse. Despois o feito de que este moi asociado ao autoconsumo, eu creo que non habría oferta suficiente se ao final a demanda sube exponencialmente. Imaginamos que os colexios e as residencias empezan a demandar esta carne, eu creo que non habría oferta suficiente. Non habría, tal como está en estes momentos. Claro, pois, se vos parece, por situarnos un pouco máis en cal é a situación desta carne que estamos falando, o seu consumo se dispara cando chegan datas sinaladas como Nadal, pero, querido Bernardo, que hai no resto do ano? Como vai esa oferta-demanda? Tal como dicides, Rocío, a súa venda vincúlase ás festas, sobre todo as do verán e as do Nadal, e o resto do ano o seu prezo pode baixar a menos da metade. Falamos do cabrito, a cría da cabra, cando é moi nova e aínda mama. Saiban que en Galicia temos censadas algo máis de 31.600 cabras, pois ben, o que predomina hoxe en día é o cabrito lechal, aquel que ten entre 1 e 2 meses de vida e pesa entre 8 e 12 kilos. Estámolo vendo, con Isaías hai un anaco. Os custos da súa crianza son moi elevados. Por debaixo de 90 euros cada cabrito non se cobren os gastos. Por iso, a problemática que estamos a ver, hai épocas do ano nas que o seu prezo pode chegar a 20 euros unha peza e a actividade, así, é inviable. Malia isto, o prezo do cabrito é máis caro que o de, por exemplo, a carne de polo. Logo, maior prezo, menor consumo e menor produción
en consecuencia. Por iso, os profesionais do sector barallan novas vías pois para potenciar o consumo desta carne. Entre elas, pois pode ser novos cortes e formatos, osobuco ou chuletiñas para reducir o tempo de preparación, por iso un cabrito forno leva moito máis tempo. Manel destina a fin de semana a este tipo de pratos. Ben de dicilo tamén aumentar a frecuencia do seu consumo. Se equiparamos o valor nutricional do cabrito a carnes como, por exemplo, a da tenreira, pois afarémonos a comer máis veces cabrito ao longo da semana. E tamén traballar a exportación de carne como a de cabrito a países árabes, como aconteceu no seu momento co cordeiro, pode axudar a aumentar a súa demanda. O certo é que estamos a falar dun dos nosos produtos cárnicos por excelencia, un manxar que agardamos que estea en moitas mesas este Nadal. Pois oxalá sea así, Bernardo, seguiremos de preto esta situación. Por certo, estamos falando do Nadal e dos pratos que imos a ter na nosa mesa, pois un deles, o produto estrela, sempre é o marisco. Fíxense porque estamos